nosos viños e as nosas augardentes, quizáis, como dicía Álvaro Cunqueiro, porque teñen máis ganas de falar que nós ou porque teñen un sabor fuxitivo e buscando rememoramos tempos, lugares, amores, despedidas. Sentimos auténtica paixón polo noso sector vitivinícola e pola nosa industria de elaboración de bebidas espirituosas, porque son o vivo exemplo de que aquí, en Galicia, a calidade non sabe de presas. Somos capaces de inverter toda unha vida se vai falla. A cultura vitivinícola é un piar da nosa propia identidade, a orixe desta terra de raíces. Precisamente por iso, para recoñecer o seu inestimable labor, atopámonos hoxe aquí. No nome da Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia queremos darvos a benvida ao acto de entrega dos sacios e dos potes das Catas de Galicia 2021, tanto aos que vos encontrades agora mesmo, sentados aquí diante de nós, como aos que nos estades seguindo en rigoroso directo a través da pantalla en streaming. Iso sí, as limitacións do aforo a causa das medidas sanitarias non impiden que sigamos entregando co mesmo orgullo e aínda máis ilusión, se cabe, estas distincións cheas de paixón pola cultura do viño, pola nosa terra e polos adegueiros e augardenteiros que nos agasallan co seu esforzo ano tras ano. Comezo a entrega dos sacios e dos potes correspondentes á 33 edición da Cata dos Viños de Galicia, a 23 da Cata de Augardentes de Galicia e 10ª edición da Cata de Licores Tradicionais, tanto licor café como licor de ervas. No que respecta á Cata dos Viños de Galicia, nesta 33ª edición inscribíronse 413 mostras, 284 de branco e 129 de tinto, procedentes de 169 adegas de denominación de orixe e das indicacións xeográficas protegidas galegas. Para a Cata das Augardentes, licores de ervas e licor café, presentáronse un total de 27 mostras por parte de 11 industrias amparadas polas indicacións xeográficas de augardentes e licores tradicionais da nosa comunidade. Todas as mostras foron presentadas e avaliadas polo sistema de cata a cegas entre os días 7 e 11 de xuño no Hotel NH Collection de Santiago de Compostela, un importante encontro a cargo dun panel composto por unha vintena de expertos responsables de analizar sensorialmente os viños, as augardentes e os licores tradicionais. Como non, gustaríanos recoñecer e mencionar o labor destes profesionais que integraron ambos panéis da cata. O de viños estuvo formado por 12 catadores na fase de precata e 14 na final. E son Aarón Álvarez Fernández, Alejandro Rolo Alalle, Antonio Hernández Rodicio, Carlos Ximénez de Ferrán, Cecilia Fernández Rodríguez, Celestino Pintos Núñez, Fernando Cabero Marqués, Francisco Javier Rodríguez Medela, José Dieste Navazas, María Graña Caneiro, María Isabel Gómez Soriano, María Patricia Presas Prego Miguel Tienda Baena e Pablo Estevez Meléndez. No que concirne as augardentes e licores tradicionais foron 9 expertos os que formaron o panel de cata. Alba García Vázquez, Alejandro Rolo Alalle, Jorge Manuel Domínguez Cervella, José María Martínez Alonso, José Martínez Matos, Juan Carlos Vázquez Aval, Manuel Castro González Manuela Chouza Carou e Sandra Cortés Díaz. Imagino que quereredes ver como transcurriron as xornadas, así que a pantalla. A pantalla. Agora. Terra de raíces. A viticultura galega atravesa séculos de historia e conquista paisaxes indómitas. Fala de bancais, de sábrego, lousas e terrazas. Apóiase nos ombreiros dos vendimiadores
e no esforzo investigador para a implantación de novas tecnoloxías e a modernización dos procesos de produción. Os viños, augardentes e licores galegos saben comunicarse en todas as linguas, por iso se exportan aos 5 continentes. Pero, sobre todo, son pedra e historia, paisaxe e territorio, un mosaico cultural. Son apócemas sagradas, descendentes do mar, son cepa e acio, terra e orixe. Mais que nada, son raíz. Orgullosos de todo o que a viticultura galega ten para ofrecer ao mundo, cada ano a Consellería do Medio Rural, a través da Axencia Galega da Calidade Alimentaria e coa colaboración dos consellos reguladores das denominacións de orixe e indicacións xeográficas de viños e augardentes galegas, convoca as Catas de Galicia. Unhas distincións ateigadas de paixón pola viticultura que procuran recoñecer, promocionar e exaltar o traballo e saber facer dos adegueiros e aguardenteiros galegos, así como o valor dos viños e augardentes elaboradas con uvas de variedades autóctonas. Anualmente poden optar a estes premios os viños das denominacións de orixe Valdeorras, Ribeira Sacra, Rías Baixas, Ribeiro e Monterrei. Tamén os chamados viños da terra, pertencentes ás indicacións xeográficas protexidas Ribeiras do Morrazo, Val do Miño Ourense, Barbanza e Iria e Terra de Betanzos. Para alén das súas categorías específicas, a gran cultura vitivinícola galega fai que teñan cabida nestas catas categorías como as de colleiteiro e pequenas adegas, elaboracións con madeira, colleitas anteriores, variedades enlleiras, espumosos, tostados e viños ecolóxicos. No caso das augardentes de Galicia e licores tradicionais, recóllense baixo a denominación específica Orujo de Galicia, distinguindo o Orujo de Galicia, a augardente embellecida, a augardente de ervas, o licor café e o licor de ervas de Galicia. Os gañadores dos seus cobizados acios e potes extráense tras unha rigorosa fase de recollida de mostras e unha posterior cata a cegas, recoñecida no ámbito nacional pola súa transparencia e gran exixencia. Nela, 2 paneis de cata conformados por unha vintena de expertos, sabedores da tipicidade dos viños e augardentes galegos, analizan sensorialmente cada mostra, para pasar a puntualas e terminar por distinguir os tintos, brancos, augardentes e licores que destacarán ese ano nesta terra de excepción. En definitiva, as catas de Galicia supoñen un compromiso cos homes e as mulleres que traballan as vides, que elaboran con destreza, agardan con paciencia e loitan polas súas adegas. Eses que conseguen cada día fundir tradición e modernidade, garantindo a orixe e a calidade de viños e augardentes que hoxe son a máxima expresión da nosa raíz. Entra a sede xa así a estas horas. Se de algo sabemos en Galicia é de orixes, de ter os pés ben enraizados na terra e do legado que esta nos brinda. Xa o dicía o xeógrafo, botánico e economista Alain Woods de Lems, probablemente digamos de distintas formas ao longo do día, en fin. No seu libro Viñedos e viños de Galicia, publicado a mediados da década dos 60, do século pasado. Dicía, os habitantes de Galicia están moi atados ás tradicións vitícolas do seu país e non é fácil que abandonen os viños de Ribadavia, de Valdeorras ou de Verín en favor de viños anónimos de provinencia do resto de España. Efectivamente foi así. Moito aprendemos das narracións deste estudoso visionario que soubo captar a esencia dos galegos e presaxar como sería o futuro deste sector. Por iso queremos agasallarvos co seu libro, unha obra que puidestes atopar nos vosos asentos. Ademais, a él recorreremos ao longo de toda esta gala nun tributo á súa figura. Ainda por riba de que hicimos mal o nome, temos que repetir durante toda a gala. Bueno, pois así Alén veremos. subo ver que para nós a nosa terra é nacemento e legado. Das xeracións anteriores herdamos lendas, costumes e unha forma propia de ler o noso territorio. Sen dúbida, Fran, é así. Cavilando nisto, dentro do mundo vitivinícola, só fai falla pensar nas augardentes e nos licores tradicionais para caer na conta de canta sabedoría herdada
hai detrás dun produto tan fácil de identificar, pero tan complexo de definir. Poucas culturas e rexións logran asociarse tanto cunha bebida propia como para convertela nunha parte indivisible da súa raíz e no ADN do seu territorio. É certo, en Galicia isto sucede cuns destilados senlleiros que só podían nacer nesta fermosa terra de meigas. Somos o berce das beberaxes de ingredientes medicinais que mellor describen a nosa cultura gastronómica. A aguardente de Galicia, a aguardente de ervas de Galicia, o licor café de Galicia e o licor de ervas de Galicia. Queda patente que a excelencia das nosas augardentes e licores tradicionais é tanta que ben merece ser premiada. Pero antes de que se faga entrega dos potes, gustaríame destacar que o resultado destas catas foi a culminación dun proceso consensuado entre a Consellería do Medio Rural e os Consellos Reguladores das denominacións de orixe para garantir a transparencia e tamén a imparcialidade destes resultados. E agora sí, agradecemos ya a secretaria do xurado, dona María José González González, que nos vai facilitando sobres coa información dos premiados en cada unha das categorías. Dámoslle un aplauso porque non quería subir ao escenario. Moitas gracias. Pero nós somos así e facémosle subir ao escenario. Gracias, María José. Bueno, colocámolos por aquí. Moi ben. Bueno, pois comezamos polas distincións ás augardentes licor café e licor de ervas de Galicia. Para iso necesitamos que nos acompañe no escenario don Miguel Oliveira Ortega, que é vicepresidente do Consello Regulador das augardentes e licores tradicionais de Galicia. Suba, por favor, gracias. Sí. Aí. Vamos a hablar. Revisa que este ben. Vale, veña. Moi ben, veña. É que me fai ilusión, non é broma. Comezamos entón coa entrega do pote de prata da indicación xeográfica Orujo de Galicia. E para... Pazo Valdomiño S.A. Parabéns. Aí está o fotiño. Colócate ali á esquerda, por Sí, favor, á que esquerda despois repetiremos a foto. no punto, aí está. No, no, o entregador O estaba ben premiado, aquí. o entregador non se nos move O do entregador sitio. estaba ben aí e o que recibe o premio á esquerda de todo, por favor. Aí está. Aí estamos. Vale. A ver Aí se- seguindo os puntiños, que Aí non hai está, perda aí está. ningunha. Ti aí, Continuamos ti aí. entón. O pote de ouro da indicación xeográfica Orujo de Galicia, dalle o sobre Fran, e para... Viña Armenteira, de Lagar de Fornel. Parabéns. Aí ven. Hai unha foto outra vez. E agora colócaste no punto, aí está, así facedes unha foto de grupo. Aí, xusto, Mira, tres. mira. Unha fotiña de Poquinho por grupo aquí. aí. Aí está o ouro. Aí está, ya Aí prata. está. Exactamente. A primeira vez costa un pouco, pero despois xa sabemos Xa onde vais está fluindo. cada un. Moi ben. Aí está, listo, pois continuamos. Moitas gracias. grazas. Un aplauso para eles, que o merecen, home. O entregador podese quedar connosco, O entregador Ainda pode... queda, sí. ainda queda un cachiño. Ainda che vamos facer entregar un pouco máis. É que Hai non que traballar traballaches un moito pouco. hoxe, entonces... Bueno, Veña, seguimos. continuamos coa entrega de potes ao licor café de Galicia. O pote de prata da indicación xeográfica licor café de Galicia é para... Abadía da Cova, de Adegas Moure S.A. Aplauso. Bravo! Pala. Aí estaba a foto. Bueno. A foto. A esquerda Aí ahora. o fotógrafo. Aí, justamente. Moi ben. Agora pode pasar cara ao fondo. Aí está, a esquerda. Imos co e seguinte. continuamos. O pote de ouro da indicación xeográfica licor café de Galicia é para... E para... Terras del Antaño, Villa Cartín SL. Foi
empezar a entregar os premios e saiu o sol, Dá gusto Daste así, conta, sí. Moi ben. Veña, imos co Parabéns. seguinte. Agora a Moitos foto parabéns. grupal. A foto grupal. Sí. Aí os temos. Moi ben, listo. Aínda quedamos. E Vamos por alá. último, e non menos importante, chega a quenda do licor de ervas de Galicia. O pote de prata da indicación xeográfica licor de ervas de Galicia é para... Terras del antaño de Viña Cartín SL. Dora boa! Moi ben, moi ben. Caramba! Xa non sei por que baixaches. Non vai dar feito. Ahora xa sabes como vai, non? Veña. Ponte ali para a E esquerda. seguimos entón co pote de ouro da indicación xeográfica licor de ervas de Galicia, que é para... Pazo Valdoviño, de Pazo Valdoviño S.A. Parabéns! Moitos parabéns. Aí está, unha fotiño grupal, ti aquí, o ouro deste lado. Aí está. Listo. Agora Bueno, sí. ahora sí, moitas Moitas grazas. grazas. E perdoa polo traballo, Bueno, pois parabéns a todos os premiados. Ademais, xa vos adiantamos que non sairedes só con este premio. Unha caixa como esta que temos xustamente aquí, das 36 experiencias de calidade tamén hai de levar. Será para cada un de vos. No seu interior atoparedes produtos con denominación de orixe e indicación xeográfica protexida. Ao rematar a gala, poderedes recollelas nese edificio que tedes aí, que está tan ben restaurado do Pazo. Pois ali dentro están. Bueno, aí entregaremos. Sí. Veña. Polos camiños de Cangas a voz do vento xemía. Ai, que soliña que daches, María Soliña. Nos areales de Cangas, muros de noite se erguían. Ai, que soliña que daches, María Soliña. As ondas do mar de Cangas a dedos secos traían. Ai, que soliña que daches, María Soliña. As gaivotas sobre Cangas, soños de medo decían. Ai, que soliña que daches, María Soliña. Baixos tellados de Cangas anda un terror de auga fría. Ai, que soliña que daches, María Soliña. Baixos
María soliña. Bravo. ¡Qué bonito! Moitas gracias. Gracias. Que fermosa voz, que verdade? voz, Moitísimas grazas ao grupo Musgalia e tamén a cantante Silvia Ferrer porque van estar amenizándonos e acompañándonos Eu creo que ao longo da gala. están para unha versión do hino galego nas medallas Castelao, A min dame que Ai, queda notado, eu está, non é verdade, por darlles Fran. traballo, pero bueno. Bueno, pois sí, de verdade, moi bonito. Sí, Gracias. moi ben. Continuamos. Tócame a min. Sí. Vale. Pero si queres sigo. No, sigo eu. Emilia Pardo Bazán, Valle Inclán, Otero Pedrallo e Álvaro Cunqueiro falaron un día dun viño que avivaba o espírito e que abrazaba paisaxe e literatura. E ti, Eu? Lucía Rodríguez, sendo de Ondés, Que pasa? que é de Castro Caldelas, Pois sí. sabes de que denominación de orixe falo? Pois mira, eu non sei se cometo un erro, restasme puntos ou No, cousas bótate así. fora xa. No, iso non pode ser. Bueno, creo que me fago un pouco a idea, pero que me vaya dando pistas. Bueno, veña, vouche axudar. Como decía Vale. Alain Puig de Lemps, que dirémoslo ben, de quen falamos ao principio, afirmou: augas abaixo de Ourense, os fermosos viñedos bordean a beira dereita do río e algunhas parroquias producen viños de calidade. Por exemplo, en Untes, un bello refrán aconsella: bebe e non pidas máis. A ver, soa convincente. Claro que é moi convincente. Estou a falar dun recuncho de Galicia no que as cepas medran atravesando o Sábrigo, as terrazas e bacais que acariñan os raios do sol nas confluencias dos vales formados polo río Miño, Avia e Arnoia. No bordo noroccidental da provincia de Ourense esténdese unha terra de bo viño, de grandes presentadoras, de grandes viñedos, cunha comarca verdadeiramente cativadora, o Ribeiro. E Ribeiro, tan importante como a súa contorna natural, torneada por ladeiras, bancais e terrazas, é a presenza da pedra, precisamente artífice de gravar o seu carácter mineral e granítico, co obxecto de premiar as peculiaridades que fan únicos aos viños deste auténtico mosaico da diversidade. Damos paso entón á entrega dos sacios correspondentes á denominación de orixe Ribeiro. Pero antes, quero lembrarvos que o feito de que existan un, dous ou tres premios por cada categoría, é dicir, pois, ouro, prata e bronce, dependerá tamén do número de mostras que se presentasen por cada unha das mesmas, e se estas chegaron a cumprir un mínimo exixido ou non. Dito isto, convidamos a don Juan Manuel Casares Gándara, presidente da denominación de orixe Ribeiro, a que suba ao escenario para facer entrega dos nosos primeiros sacios. Bueno, A estás? ver, teño por aquí. O acio de prata da denominación de orixe Ribeiro, viño branco, é para... Alter de Priorato de Razamón de SL. Noraboa. Parabéns! Unha fotiño ali. Mirando ali, Aí mirando ali. miramos. Aí. Así para adiante. Moi ben. Aí está. Colocámonos ali á Continuamos. esquerda e continuamos. O Aí, acio sí, de ouro da denominación de orixe Ribeiro Viño Branco é para... Manuel Rojo, Adega Manuel Rojo SL. Un aplauso, Noraboa. parabéns. Unha fotiño e os dous. É unha fotiño E de agora, grupo. a de- Colócate aquí. agora de grupo. Aquí. Aí, ahora Aquí. súbete aquí. Unha foto de grupo. E achégase. Achéguese. A Aí prata. está, aí está. E aí estaríamos. Moi ben. Moitas gracias. Así, listos. Entón, continuamos. No, o entregador tamén pode baixar nesta ocasión. Moitas gracias. Grazas. Tras a nosa pasa pola comarca do Ribeiro, viaxamos a unha terra de persoas aguerridas. Non hai nada que os valdeorreses non puidan conseguir dende os seus espectaculares viñedos, dispostos en terrazas que de cando en vez os poñen tamén ao límite da verticalidade. Dicía Alén, os viaxeiros vense sorprendidos da riqueza deste pequeno illote agrícola no medio de sobrecolledoras e inquedantes montañas. E non en balde, porque os seus habitantes son expertos en espremer o mellor das vides nunha paisaxe de cumios que pelexan por tocar as nubes. Aquí,
O río Sil domina o horizonte, dono e señor de fermosas terras avermelladas e negras. Co seu transcorrer ondulante, debuxa unha comarca moldeada polo profundo val fértil e cheo de luz que deixa atrás de sí. Ali se encontra a denominación de orixe Valdeorras. Como se nota que é de Ourense? Cando les... Que eu vivo moito estas cousas. Para facer entrega dos prezados galardóns desta denominación de orixe, sube ao escenario don José Luis García Pando, presidente da denominación de orixe Valdeorras. Un aplauso para ele, home. Vamos alá. Vamos alá. O Ocio de Ouro, xa directamente, da denominación de orixe Valdeorras Viño Branco, é para... A coroa, adega a coroa SAT. Bravo. Aí está, unha fotiño. Moitas gracias aos dous. Un aplauso, moitas gracias aos dous. Podedes baixar, gracias. É para ele, É para ele, baixar, sí, podedes vale. baixar. Gracias. Graciñas, enhoraboa. A costa de Oia, bordeada pola montaña e batida polas tempestades, é, como hoxe, moi pouco vitícola. A viña só rexorde no abrigado Valmiñor. Na beira da ría de Vigo, en particular, ao oeste da cidade, os viñedos ocupan un lugar importante na paisaxe. Estas verbas non son miñas, que parece un home cultivado, Moi pero non o bonito. son tanto. Senón un diminutivo anaco de todo o que a Language de Lems nos contou acerca das nosas seguintes protagonistas. Canto medraron dende entón as nosas Rías Baixas, unha zona na que poderíamos percorrer 4.000 hectáreas de viñedos, cuxas cepas son testemunhas de como se funden un abrazo a terra e o océano Atlántico. A raíz de todo un universo con linguaxe propia. Ali, onde mar e terra se dan a man, nunha paisaxe amable cuberta de viñedos sobre os que refracta a luz, nacen os viños atlánticos. Falar deles é referirse a unha climatoloxía, a uns solos característicos e a unha forma de traballar e de vivir a propia da denominación de orixe Rías Baixas. Con esta fermosa estampa grabada na mente, convidamos a don Juan Gil de Araújo, presidente da denominación de orixe Rías Baixas, a que suba ao escenario e facer entrega dos cobizados acios. Xa subiu antes de que lle aplaudira a xente. Moi ben, Juan Gil. Aí está. Moi ben. Vas ti. O acio de bronce da denominación de orixe Rías Baixas Viño Branco é para... E para... Mar de Frades SL. Moitos parabéns! Moitas gracias. Imos co de prata. Graciños, imos O co de acio de prata da denominación de orixe Rías Baixas Viño Branco é para... Aba de Trasumia, Viña Moraima SCG. Noraboa. Xa está, moi ben. Colócate aí. E continuamos co... E imos co de ouro. O acio de ouro da denominación de orixe Rías Baixas Viño Branco é para... Noelia Bebelia, Adega San Salvador de Soutomayor SL. Un aplauso para ele, ese acio de ouro. Colócate aquí para unha foto de grupo. Deste lado, deste lado. Aquí, deste lado ouro, por de favor. ouro. Aí está. E agora, as 4. Moi ben. Moitas gracias, aos catro. Moitas Graciñas e gracias. parabéns. Moitos parabéns. Existe unha profunda fenda tallada polo ímpeto das augas dos ríos Miño e Sil que deixa ao descoberto un abismo do que emerxen entre vertixinosos bancais as vides da denominación de orixe Ribeira Sacra. E vaste trabar na túa. Este sí que é a túa vaste trabar, eh? Xa, Falando bueno, da Ribeira Sacra. porque lle quero moito. Ei, para Lenjus de Vai, Lems anda. non pasou desapercibido o traballo dos heróis e das heroínas da vendima en extremis. Así, recolleu o feito de que o terreo admitía pouca mecanización, polo que os vendimadores realizaban o seu traballo artesanalmente
dende tempos ancestrais. Exactamente. Coas raíces ben afundidas na terra, as mulleres e os homes da Ribeira Sacra parecen posuir as para desafiar os canóns que se foron tallando no granito nunha impresionante escada de terrazas vitivinícolas. Un traballo estoico que ben merece ser premiado. Por iso pedímoslle a don José Manuel Rodríguez González, que é o presidente da Denominación de Orixe Ribeira Sacra, que suba para facer a entrega do seguinte premio. Vamos alá. Imos entón co Acio de Ouro da Denominación de Orixe Ribeira Sacra Viño Tinto, que é para... Queres dicilo ti? No, digo ti, veña. Casa Moreiras SL, un aplauso, parabéns. Parabéns. Aí para unha fotiño. Moi Moitas ben. gracias aos dous. Grazas. Xa está. Sí, soy Xa está, soy xa. un. Moitas Xa gracias aos podes dous, xa está, baixar. xa remataste. Foi barato. No, sí, xa está, xa podes baixar. Mirad que Liberaron. rápido foi. Ya. Somos así. É que claro, un e un, outro Claro, tres. depende do número que se presentaron, que dicíamos antes. Exactamente. Que vos parece se agora seguimos as pegadas do río Támega? Enclavada na comarca de Verín, baixo a atenta mirada de monumentos e portadas históricas, atópanse os acios que gardan o segredo do viño da Denominación de Orixe Monterrei. Curiosamente, Alain Guts de Lems relataba que hai 6 séculos esta zona de Galicia destinábase prácticamente ao monocultivo de vide. Non é de extrañar que, con tantos anos de experiencia, os colleiteiros e os adegueiros da zona saiban dende o berce como mimar as vides para que nos ofrezan os seus mellores acios. O saber facer, as variedades autóctonas e a creatividade dos adegueiros fan que os viños Monterrei posúan unha marcada personalidade. Por todo isto, estamos desexando coñecer cal é o mellor tinto e o mellor branco desta Denominación de Orixe, para o que precisamos aquí a dona Lara da Silva Rodríguez, presidenta da Denominación de Orixe Monterrei. Un aplauso para ela. Bueno, vamos alá, Ímolo. podes coller ti. Vou alá. Hola, Lara. Hola. O Acio de Ouro da Denominación de Orixe Monterrei Viño Branco é para... Vía Arxentea, Manuel Guerra Justo. Un aplauso Parabéns. para Manuel. Agarda un minuto, Manuel, que vamos a sacar a foto. Imos co Acio de Ouro da Denominación de Orixe Monterrei para o viño tinto e... Setembro 20 de Pazo de Valdeconde SL. Un aplauso tamén. Ahora moi ben, ponte aquí que sacamos Aquí unha foto deste de lado. grupo. Vete. Os tres. Aí está. Perfecto, xa vas sabendo aí, claro. Listo. Moitas gracias. Gracias Grazas aos aos tres. tres. Moitas E gracias. parabéns.
aplauso. Espectacular. Espectacular Sadanza, que estará con nós durante toda a gala facéndonos algunha que outra actuación. Sadanza, que obviamente son de Sada. Claro, onde van ser. Moitas grazas. O perfil dos nosos viños é moi diferente. Todos buscan a expresión do terreo e das variedades, pois un selo tan persoal que o seu carácter é completamente único. Ano tras ano, coas catas de Galicia vimos a celebrar precisamente iso, o abano de identidades e o traballo de todas as persoas que deixan parte de si mesmas baixo unha etiqueta e cun sentir propio. En efecto, ningún viño é igual que a outro, e todos responden a diferentes tipos e procesos de elaboracións. Por iso, cada edición, sempre guardamos un importante espazo para os chamados viños de elaboracións especiais. Especiais como a ti. Lucía. Ai, que romántico te pasa. De repente, si me escoita a miña moza. Bueno, Para tira. premiar a diversidade vitivinícola galega, contamos nesta edición con 5 categorías. Viños con identidade xeográfica protexida, Valdomiño Ourense, Betanzos, Barbanza e Iria e Ribeiras do Morrazo, viños de colleiteiro e pequenas adegas, viños de colleitas anteriores, viños de elaboracións con madeira e viños espumosos. Arranquemos, por exemplo, cos viños de colleiteiro e pequenas adegas, así que sube para entregar estas distincións don Javier Arias Fouz, que é delegado territorial da Xunta de Galicia en Lugo. Un aplauso para el tamén. Vimos alá. E comezamos co Acio de Prata na categoría viños de colleiteiro e pequenas adegas branco, que é para... Paradigma de Leibe e Coadega SL. Parabéns. Aplauso. Moitas gracias. Aí está. O Acio de Ouro na categoría viños de colleiteiro e pequenas adegas branco é para... A Illa, de Ricardo Aval Padín. Parabéns. E imos agora co Acio de Ouro da categoría viños de colleiteiro e pequenas adegas tinto, que é para... Castro de Lobarzán SC, denominación de orixe Monterrey. Moitos parabéns. Unha foto de grupo, por favor. Val. Achegadevos para aquí para facer a foto de grupo. Moi ben. Moitas gracias aos catro, moitas Grazas. gracias. O entregador tamén pode baixar. E, por favor, agora precisamos a presencia no escenario de don Gonzalo Trenor López, que é delegado territorial da Xunta de Galicia na Coruña, para facer a entrega dos sacios da categoría viños de colleitas anteriores brancos. Mira Moitas como grazas. esperou a que o nomeáramos, Que levantouse era e logo. agora o aplauso do público, por Grazas. favor, ao delegado. Moitas gracias por subir. Pois comezamos co Acio de Bronce na categoría viños de colleitas anteriores branco, que é para... Quinta de Couselo 2015, Quinta de Couselo SL, denominación de orixe Rías Baixas. Moitos parabéns. Imos co seguinte. O Acio de Prata na categoría viños de colleitas anteriores branco é para... Gran Bazán Don Álvaro de Bazán 2018, Agro de Bazán S.A., denominación de orixe Rías Baixas. E o Acio de Ouro na categoría viños de colleitas anteriores branco é para... Val de Nairoa 2019, Bodegas Nairoa SL, denominación de orixe Ribeiro. Parabéns. Moitos parabéns.
e baixar. parabéns. Grazas. Moitas gracias. Para a entrega dos sacios da categoría Viños de colleitas anteriores tintos, convidamos a que suba ao escenario don Gabriel Alén Castro, delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense. Moitas grazas. Imos alá. O acio de bronce na categoría Viños de colleitas anteriores tinto é para... Son de Arrieiro, Xulia Mar Bande, Pibida, denominación de orixe Ribeiro. Parabéns. Imos alá. Moitas gracias, parabéns. O acio de prata. Espera para a foto final, un Ponte para... segundinho. Eso, Sí, xa, aí está. xa me viñeu arriba. O acio de prata na categoría Viños de colleitas anteriores tinto é para... Joaquín Vázquez 2019, de Joaquín Vázquez Martínez, denominación de orixe Ribeiro. Moitas Aplauso. parabéns. Utilicen o seu escalón, o que puxeron aí. Todos suben por Eso fora, vexe non pasa nada. Espera, non marche, Non marches, Joaquín, non marche. marches. Inda hai outra fotiño. E rapidamente O acio de ouro na categoría Viños de colleitas anteriores tinto é para... Priorato de Razamón de 2019, o Priorato de Razamón de SL da denominación de orixe Ribeiro. Un aplauso. Aí está a foto grupal. Está, perfecto. Pues moitas gracias. Moitas Grazas gracias, e Roscato. parabéns. Moitas gracias. Gracias, gracias. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como chover. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como chover. Lela, lela, leliña, por quen eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compaixón de mí. Sen ti non podo vivir. Dame alento das túas palabras, dame o felme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame alento das túas palabras, dame o felme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame lume das túas miradas,
dame vida co teu doce amor. Lela, lela, leliña, porque eu morro, quero mirarte nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compaixón de mí. Senti non podo vivir. Non poido vivir. Grazas. Moitas gracias. Silvia Fede, Gracias. grazas. Ai, é Ai. que con estas interpretacións o meu amor por ti rebota como unha pataca na pota. Entendes? Bueno, imos continuar, por favor, Fran Alma Cañotas. sempre queda nas raíces, artellando a partir de aí séculos de historia. Historia que nunca se esquece nin se deixa atrás, debuxando un camiño como o que percorreron os nosos viños con indicación xeográfica protexida. Todos eles son o froito dunha cultura vitivinícola arraigada na sociedade, a de 4 territorios de gran potencial que se resistiron ao abandono dos viñedos. Grazas ao esforzo de viticultores e viticultoras das adegas e doutras entidades do territorio, impulsouse a aprobación dos 4 selos de garantía que amparan e valorizan estes viños como senlleiros e representativos. Falamos das indicacións xeográficas protexidas: Ribeiras do Morrazo, Barbanza e Iria, Betanzos e Val do Miño, Ourense. E para entregar as distincións aos viños con indicación xeográfica protexida, gustaríanos, xa que estamos na súa casa, que nos acompañe no escenario don Manuel Fernández Munín, alcalde do Concello de Boqueixón. Moitas grazas. Aplauso. Vamos alá. Sobre yo. Ai, sí, ya ves tú. Vale, vale. Veña. Está preparado, alcalde? Sí? Vamos. O Acio de Ouro na categoría viños con indicación xeográfica protexida é para... Os Areeiros, Guillermo Martínez Pintos, de indicación xeográfica protegida, Ribeiras do Morrazo. Poñéronse para a foto. Xa está. Ti xa podes baixar, No, xa baixa, porque agora vamos Sí, con outra categoría, continuamos pero entregando. vostede pode seguir aí, porque o veixo con ganas de traballar. Imos alá. Veña. O Acio de Ouro na categoría viños espumosos é para... Feitizo da noite, Bodegas Pablo Padín SL, da denominación de orixe Rías Baixas. Un aplauso tamén. Moitas gracias, alcalde, tamén, moitas gracias por estar Grazas. connosco Ai. e por convidarnos a facer aquí o acto, que é verdad, bonito, paz. Moi bonito. Queredes saber que adegas foron premiadas na categoría Viños de elaboracións con madeira branco? Pois imos desvelar agora mesmo en canto seu escenario don José Luis Cabarcos Corral, que é o director xeral da Axencia Galega de Calidade Alimentaria. Moitas grazas. Pois imos. Comezamos polo Acio de Bronce na categoría Viños de elaboracións con madeira branco, que é para... 1040 Sameirás de Antonio Cají de Gulín, denominación de orixe Ribeiro. Moitas grazas.
O Colócate aí. Oacio de Prata, na categoría viños de elaboracións con madeira branco e para... Organistrum, de Bodegas Martín Kodax S.A.U., denominación de orixe Rías Baixas. Parabéns. E finalizamos Non esta marches, non marches. Ainda fai falta Ponte no punto seguinte, aí está. Moi ben. E Oacio de Ouro na categoría viños de elaboracións con madeira branco e para... Alma Larga, de Alma das Donas SLU, denominación de orixe Ribeira Sacra. Moitos parabéns. Unha foto de grupo, non, aquí. Agora de grupo, aquí deste lado, aquí o ouro, moi ben. E que se xunten os outros dos premiados. Aí está, moi ben. Moitas gracias. Moitas gracias. José Luis, ti tes que continuar un pouquiño. Sí, quedas connosco. Gracias Bueno, e parabéns. proseguimos na mesma categoría, pero nesta ocasión cos viños de elaboración con madeira tinto, así que imos aló. Oacio de Bronce na categoría viños de elaboracións con madeira tinto é para... Don Bernardino, Finca Mezquita, de Don Bernardino SL, denominación de orixe Ribeira Sacra. Imos co de prata. Imos Oacio co de de prata na categoría viños de elaboracións con madeira tinto é para... Domus Roandi, Bodegas Roandi SL, denominación de orixe Valdeorras. Non sabías nin que tiñas que subir ti, eh? Que sorte. Ponte á esquerda, por favor. Veña, Nel, á imos esquerda. agora con... Imos co Oacio de Ouro na categoría viños de elaboracións con madeira tinto é para... Bancales Moral, Bodega Roandi SL, denominación de orixe Valdeorras. Hola, Outra vez. Unha fotiño de grupo. Unha fotiño de grupo. Foto de grupo, todos juntos de grupo aí. Aí está. Moitas grazas, aos catro, moitas grazas. Grazas e moitos parabéns. Agora sí, moitas Xa grazas. poden baixar todos. Grazas, podedes baixar. Ole, moi ben. Grazas, Mosgalia.
Nesta edición das Catas de Galicia 2021 temos unha gran novidade. Por primeira vez, este certame recoñece a importancia do deseño e da creatividade como factor esencial para aumentar a presencia e a competitividade dos viños, aguardentes e licores tradicionais galegos. Por iso mesmo creouse a categoría especial ao mellor deseño. O pasado 13 de xullo, no Pazo de Quián de Sergude, un comité de avaliación composto por 5 profesionais pertencentes ao ámbito do deseño gráfico e o marketing venceñados ao clúster de comunicación de Galicia foron os encargados de decidir cales das mostras presentadas serían premiadas en cada categoría. No caso dos viños presentáronse un total de 115 mostras e na de augardentes un número de 9. Dende aquí queremos dar as grazas a este comité de avaliación composto por David Silvosa, Irene García Reyes, Nuria Carballo Taboada, Vicente Fernández e Xosé Luis Reza. Para estrear esta categoría necesitamos que suba ao escenario don José González Vázquez, conselleiro do Medio Rural da Xunta de Galicia, para facer entrega dos sacios de ouro ao mellor deseño. Ahora xa arrancou, claro, ahora xa arrancou, non quedei no medio porque... Aí está. Creo que... Tócame a min. Vale, veña. O acio de ouro mellor deseño dos viños e para... Seica! Seica, sí, de Quinta do Rebolo SLU. Seica, un aplauso para Parabéns, eles. Seica. Unha fotiño aí. Moitas gracias. Gracias. Agarda, ahora colócate un pouquinho, colócate á esquerda, colócate á esquerda. Aí que abrimos aí. co pote de ouro mellor deseño das augardentes e licores tradicionais que é para... Pazo de Valdomiño, S.A. Un aplauso, parabéns para eles tamén. Unha fotiño aí os tres. Moitas grazas, moitas Graciñas. grazas. Grazas. Conselleiro, vai, pero vámonos chamar en 2 minutiños, vale? 2 minutiños, outra minutiños, vez. nada máis. Bueno, parabéns a todos estes sacios porque valen ouro. E agora, por favor, permanecede atentos á pantalla. Orientar ao productor o que ten que facer co seu produto para que no mercado calle. Pouco orientar ao productor do que ten que facer co seu produto para que no mercado calle. Digo, Walter Carreira foi unha persoa da administración que entendeu como ninguén que os consellos non é só a administración, sino que os consellos é economía. Mi recuerdo de toda la vida es ver a Waldo con el desarrollo de las denominaciones de origen en todos los ámbitos, en todas las ferias, tanto nacionales como internacionales. Era omnipresente, siempre estaba Waldo. O sea, sempre estaba aí para o que fixera falta. E iso era moi importante para nós. Todo o apoio que no seu momento fixo falta, ele sempre estuvo aí. Pois ele sempre estaba moi pendiente de nós, e sempre miraba moito polos consellos reguladores, tanto en promoción como en outras facetas. Cando ibas a calquer feira, o sea, te levaba por a feira por produtos que, bueno, non sabías quenes eran e todo o mundo o coñecía. Todo o mundo lle tiña aberto sempre o seu stand. Era un home tremendamente afable, aberto, conversador. Era moi dicharachero, moi divertido. Sempre implicado en todo aquilo que pasaba. A calquera adega viña en calquer momento, chamaban a adega, sempre a tiña aberta. Claro que era una persona, primero, de su primera etapa con Epelde, que tenía muchísima paciencia. Traballando porque o sector agroalimentario galego fora máis coñecido e recoñecido. Era unha persoa que contaba chistes, sempre estaba de moi bo humor. Pegábamos uns bailes nun sitio en Madrid, viñamos de unha feira e ao final pois, reunímonos todos os consellos reguladores e xente da Xunta de outras adegas e acórdome deso que sempre nos recordaba de a ver cando volvemos a pegar uns bailes. Pois a mellor homenaxe a eso é velo como era, entendelo como era, cos seus defectos e as súas virtudes, ca súa maneira de ser, pero sempre unha persona honesta. Estar pelexando polos viños, seguir pelexando pola calidade, sobre todo cando encenda un puro, ese humo que vai estar aí sempre me acordarei. Bueno, lamentablemente,
Xa sabemos todos que este foi un ano de ausencias, de despedidas silenciosas que deixen un non a gorxa que non conseguimos arrancar. Hoxe queremos homenaxear a figura dun dos impulsores das catas de Galicia, defensor acérrimo dos produtos galegos de calidade diferenciada e compañeiro de moitos dos presentes tras máis de 20 anos traballando na sede da Consellería do Medio Rural. Waldo Carreira Salvo, que tristemente faleceu o pasado mes de xaneiro. Polo seu inestimable traballo, a Xunta de Galicia quere facer entrega por primeira vez nas catas de Galicia dun premio honorífico e para iso precisamos que nos acompañe novamente o conselleiro do Medio Rural, don José González Vázquez, e que suban a recollelo Ana e Sandra Carreiras, que son as fillas de Waldo Carreiras. Algo do que significaba para o voso pai pois as catas de Galicia. Os viños fosen coñecidos e nós na casa sempre tiñamos pois viños e sempre tiña cousas boas que dicir ou vou a ser Ribeira Sacra, marchaba e volvía pola tarde. Nada, pois que moitas gracias por recoñecer o seu traballo e que oxalá non fixera falta facelo porque ele estaría aquí con nós. Iso, que moitas gracias. Grazas a vos. Un aplauso para eles. Conselleiro pode baixar. Bueno, menos mal que tes que falar ti, porque eu xa... sí, nada, conselleiro, que se está ben aí, deixámoslo estar un minutinho máis. Un minutinho de nada. Un nada máis. Veña. Tócache ti. Tócame a min? Sí. Vale, veña. Veña. Vou coller follows, entón. Veña. Ao longo de toda a gala estivemos facendo referencia a Alain Guts de Lems, profesor honorario da Universidade Michael de Montán de Burdeos. Da súa obra, Viñedos e viños do noroeste de España, se chama, puido extraerse a parte referente a Galicia no ano 2019, grazas á Xunta de Galicia e ao labor de traducción de Manuel Ferreiro, a quen mandamos unha aperta grande dende aquí, porque hoxe non puido asistir. Alain realizou un inmenso traballo que se prolongou durante 12 anos, a partir de outubro de 1953, e que supuxo para os galegos o único estudo da época que abordaba a orixe do viñedo en Galicia, o estado do sector vitivinícola, así como as costumes e a forma de vivir daquel entón. Non só por esta publicación, senón polas súas innumerables investigacións, Alain foi unha persoa moi recoñecida profesionalmente a nivel mundial. Por todo isto e máis, a pesar de que aos seus 96 anos non puidese viaxar dende Francia, estaba un pouco complicado para acompañarnos aquí, queremos facerlle chegar ali este premio honorífico. Sube a recoller don Xosé Manuel Santos Olla, profesor de Xeografía Humana na Universidade de Santiago de Compostela e gran estudoso da obra de Alain Guts de Lems. Aplauso. Profesor, non sei se quere dicir algo sobre o que supoñeu para Alain os estudos sobre Galiza ou, bueno, como vivía el. Vamos ver, eu creo que a súa obra é unha achega importantísima para coñecer toda a cultura do viño, non só o que a produción, a comercialización, senón ir desde a historia, desde a idade media, incluso algún achegamento á época romana, pois até a fotografía que nos fixo dos anos 50, finais dos anos 50 e os anos 60, de todo o proceso desde o cuidado das viñas ata a súa distribución, co papel, por exemplo, das tabernas, non? E por iso eu creo que a súa obra, que non foi moi coñecida no seu momento, porque eran 1000 páxinas aproximadamente en francés, con moi pouco distribuídas, eu creo que coa traducción esta é unha oportunidade que temos moi boa para espallar a obra de Alain Guts de Lems
e por iso tamén quería agradecer a Xunta pois a traducción, no? que fixo, que eu creo que é moi importante. Pode repetir, por favor, o nome? Wedelam. Non se parece en nada o que dixemos Ti que máis vai ser. eu os nosos idiomas. Retirámonos. Bueno, pois moitas grazas, asegúrese de que lle chegue o Acio de Ouro honorífico, vale? Moitas grazas. Grazas tamén, conselleiro. Moitas grazas, podedes baixar. Grazas. Por favor. Moitísimas Son boas, son boas. Moitas Arancha. grazas. Que pasada. Moi ben. Bueno, pois agora sí, señoras e señores, a piques de rematar a gala, un tinto e un branco galegos comezan unha nova andaina sobre esta terra de raíces. Son os gañadores da máxima categoría, como os Óscar, a mellor película. Veña, Os viños mellor puntuados de cada denominación de orixe e distinguidos cos acios de ouro ao mellor tinto e ao mellor branco de Galicia. Aí é nada. Dios, estás un pouco nervioso, non? Estás un pouco... Bueno, entre emoción A ver, e bueno, eu nerviosa. supoño que das adegas agora estarán temblando, Tocarame a min, non? Bueno. Vamos alá. Moitas grazas, chicas. Grazas, rapazas. Para facer entrega, rogamos ao presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo, que nos acompañe no escenario, por favor. Despois. Sí, nun araquiño. Primeiro, o Acio de Ouro ao mellor viño tinto de Galicia. Que Este sí que o enseño, verdad? Mellor. Veña, enseño para que Veña, vexan va. todos. Que é para... O Promine singular de bodegas Petrón, denominación de orixe Ribeira Sacra. Parabéns! E o Acio de Ouro a mellor viño branco de Galicia. Están, verdad? Aí está. Agora sí. E o Acio de Ouro a mellor viño branco de Galicia, que é para...
Pazo de Rubianes SL, denominación de orixe Rías Baixas. Noraboa. Aí. Ahora levade o preso. Facemos unha foto de grupo, collo viño. Sí, collo viño. Esperade que facemos unha foto de grupo, cos viños. Do outro lado. Aí está, aí está. Moi ben. Moitas grazas, moitísimas grazas. Grazas e Moitas parabéns. Presidente. Cando queira... Cedemos yo a Tril. Deixe auga por si quere beber. Pero nós xa falamos máis, Moi bons días a todos. Moitísimas gracias por acompañarnos neste momento importante para os viños galegos, para as aguardentes e os licores. Grazas a todos os que fixeron posible esta excelente organización. Moitísimas gracias aos músicos que nos deron unha lección de música de ritmo, tamén aos bailarines de Sada e, por suposto, tamén a vocal que nos encheu de satisfacción a ledicia escoitando fermosísimas cancións nun lugar excepcional como este, no Concello de Boqueixón, alcalde, nun lugar onde temos postas moitas esperanzas para o sector agrario, por sector forestal e tamén por sector vitivinícola. Moitas gracias ao conselleiro, ao seu equipo, aos delegados da Xunta de Ourense, de Lugo, da Coruña, por estar hoxe con nós, e moitísimas gracias á presidenta e aos presidentes das denominacións de orixe de Monterrey, da Ribeira Sacra, de Rías Baixas, do Ribeiro e de Valdeorras. Moitísimas gracias e parabéns ás adegas, os adegueiros, os viticultores que acaban de acreditar ter os mellores viños de este ano e que para nós é unha honra poder testemunhar este autoestima e este recoñecemento que un xurado imparcial pois acaba de testemunhar e entregar aos mellores viños, insisto, de Galicia. Cada un de nós ten unha propia idea de Galicia. Sen dúbida, podemos coincidir tamén en moitas cousas. Nas paisaxes fermosas, nos monumentos excepcionais e tamén nos sabores memorables. Temos unhas paisaxes impresionantes, con árbores atlánticos, cunha foresta moi xenerosa, e tamén con máis de 600 ríos de aguas interiores, e coas rías de auga salada máis grandes da Unión Europea. Os monumentos, empezando pola Catedral de Santiago ata a última basílica ou igrexa, xunto cos mosteiros, con todas as capacidades de pintura, de escultura, de arquitectura dos nosos artistas devanceiros e actuais, e, por suposto, os sabores memorables que degustamos en calquer tipo de produto, líquido ou sólido. Temos a sorte, en definitiva, de que a gastronomía é un elemento esencial para atraer millóns de persoas cara a Galicia. As reunións en Galicia non se entenden se non son ao redor dunha mesa, dende fai séculos. Os galegos e as galegas nos reunimos para xantar, que é unha forma de expresar a nosa amizade e o noso recoñecemento para as persoas que convidamos. Esos momentos están sempre presididos polos viños que, tomados con prudencia, son realmente excelentes alimentos. E esta tradición é unha tradición que vai a continuar durante todos os séculos que esteamos na terra, e estou convencido que de fora das nosas fronteiras cada vez aprecianse con maior intensidade a calidade dos produtos galegos, a calidade dos caldos galegos, dos viños galegos. Os viños galegos e o resto de produtos de calidade é o que conforma ese marchamo de Galicia calidade,
que imos a seguir poñendo en valor porque é o que máis nos distingue. O que máis nos distingue non é a cantidade, senón a calidade. E os países que teñen moita cantidade tamén buscan ser distinguidos, non polas toneladas, senón pola excelencia dos seus produtos. Certamente a pandemia viu interrumpir todo tipo de tradicións. Levamos 15 a 16 meses nunha situación moi complicada. Sin dúbida, aínda quedan 12, 14 semanas en función do número de vacinas que nos remitan para poder inmunizar a población. Pero certo verdad é que máis do 94% da población galega maior de 40 anos está inmunizada con doble dose. Pero aínda temos persoas de menos de 40 ata 30 anos que esperemos a semana próxima finalizar a primeira dose de dispensación da vacina, pero os de menos de 29 hacia abaixo hasta os 12 anos, lamentablemente non temos vacinas para poder dispensala. E digo que quedan, polo tanto, aínda semanas complicadas, semanas nas que necesitamos utilizar a prudencia e a responsabilidade neste último apretón para intentar, alá por os principios do outono, finais do verán, intentar ter un 95% da población inmunizada, que é o que necesitamos para disminuir o número de contagios e tamén algúns ingresos hospitalarios que se están a producir tanto en planta como nas UCIs que poñen en risco a vida de moitas persoas. Pero non só das persoas que se contaxian, as persoas novas, senón que esas novas contaxian os maiores. E a vacina ten unha porcentaxe de cobertura, non do 100%, ás veces do 80%, outras veces do 85%, do 90%. Por tanto, estamos empezando a ver xa pais e avós contaxiados polos netos que volve outra vez a poñer en risco as persoas vulnerables de máis idade, a propia vida, a propia subsistencia. O sector da viticultura leva anos demostrando no rural galego que ten un protagonismo especial. Proba desta vocación é que levamos 33 anos de trayectoria destas catas de viños de Galicia. E por iso noso recordo emocionado a un compañeiro, Baldo Carreiras Albo, a súa familia, as súas fillas, porque perder a unha persoa que fixo tanto, con tanta intensidade, dentro do sector público dentro da Xunta de Galicia, durante 33 anos. É toda unha vida adicada ao sector vitivinícola, e creo que o sector vitivinícola ten unha débeda impagable con o noso compañeiro Baldo Carreiras. Esta tempada volveu a ser, como digo, unha tempada complexa, pero, bueno, volvémonos a encontrar aquí, cumprindo normas de seguridade, e o certo verdad é que esperemos e desexamos que a próxima entrega de estos acios poda ser unha entrega xa plenamente normalizada. Digo que, a pesares de ter uns anos, ano e medio longo, cheo de obstáculos, compre reivindicar a fortaleza dun sector. Un sector de 10.000 viticultores, preto de 500 adegas, e que xera unha facturación de 230 millóns de euros ao ano. Probablemente, con 230 millóns de euros ao ano e con menos adegas ou máis concentradas, poderíamos facturar aínda máis. E cunha organización e cunha masa crítica superior, seguro que poderíamos exportar todavía moito máis. Este sector, que co seu traballo laborouse un merecido recoñecemento dentro e fora de Galicia, merece o apoio de calquer goberno responsable. Intentamos este ano facer algo que non fixéramos nunca porque a situación era totalmente distinta, o préstamo da vendima. Había que buscar unha fórmula para poder mercar ou vender as uvas con un préstamo avalado pola Administración Pública, dada a situación de caída absoluta do canal Oreca, do canal da restauración, e necesitábamos, por tanto, mandar unha ferramenta razonablemente competente para buscar algunha solución parcial, pero unha solución ao problema. A iniciativa de Merca Proximidade, que xunto co préstamo da vendima foi iniciativas do conselleiro do seu equipo, tamén era unha proposta. Tiñamos que pechar os mercados de abastos, en algún caso, a maioría das feiras. Tiñamos un problema enorme no sector da restauración. Intentamos unha canle alternativa de comercialización que creamos en plena pandemia, a chamada Merca Proximidade, donde se adheriron no sector vitivinícola máis de 100 adegas, que de algún xeito poideron
vender con maior intensidade. Bueno, de acordo co estudio Nielsen, o consumo non se detivo. A xente seguiu elixir calidade nos seus fogares. No calne da alimentación, a venda de viños se incrementou un 20%. Probablemente non foi suficiente para paliar a caída abrupta na calne da hostelería, pero o certo verdad é que se non chegamos a actuar, probablemente a caída houbera sido moi superior. Tamén neste tempo observamos que se incrementaron os prezos. Os nosos viños aumentaron a súa presencia e participación en case todas as áreas xeográficas do país. Evidentemente, fixemos coas ferramentas que pode a administración pública, o sector público, fixemos todas as componendas para intentar paliar un impacto brutal dunha pandemia nunca vivida nos últimos 100 anos. Ante todas estas dificultades, o sector respondeu. Respondeu seguindo traballando, respondeu ofrecendo calidad, como demostra esta edición e esta entrega. E por iso, dende a Xunta, imos seguir traballando tamén co sector e o sector coa Xunta para buscar esa maridaxe entre o sector o que servimos para sentir tamén ese arroupamento da administración pública con estos 10.000 viticultores. Imos a presentar unha estrategia de dinamización económica, territorial e turística das comarcas vitivinícolas. Porque unha comarca vitivinícola non é só un lugar onde se produce bo viño, é un lugar que ten capacidades de atracción desde o punto de vista turístico, é un lugar onde vertebra o territorio e é un lugar que ten unha potente actividade económica. Por tanto, mesturar a economía, o turismo, a vertebración do territorio e o viño é o que pretende esta estrategia deste sector. É unha realidade prácticamente finalizada, polo que sei, imos presentar a próxima semana, finalizada está. É unha iniciativa conxunta do sector, da Xunta, da Fundación Juana de Vega, onde levamos investidos máis de 700.000 euros. Para que? Pois para concretar cal é a estrategia. Como pensamos nós que se pode mellorar a calidade, primeiro objetivo? Como pensamos nós que se pode mellorar a venda e a comercialización, segundo objetivo? Como pensamos nós que temos que agruparnos para traballar e poder facer fronte a adegas que solamente unha adega pode ter 1.000 hectáreas? Todas as Rías Baixas ten 4.000 hectáreas. Pois ben, adegas españolas e europeas poden ter 1.000 hectáreas unha sola adega. Por tanto, como podemos, mantendo a idiosincrasia galega e a nosa forma de entender a propiedade, como podemos facer e incrementar os estándares de calidad? Como podemos internacionalizarnos cando a maioría das adegas non teñen capacidade para adicar recursos humanos á internacionalización? E como podemos tamén manter e garantir a remuda xeracional, que non é un tema menor. A remuda xeracional é imprescindible nos sectores primarios, no sector extractivo da pesca, no sector da conserva, no sector gandeiro, no sector lácteo. Galicia, sin embargo, é probablemente a comunidade de toda a cornisa cantábrica onde está máis garantida a remuda xeracional no sector lácteo. Interésanos tamén manter e garantir esta remuda xeracional no sector vitivinícola. Esta iniciativa estratégica complementase cunha iniciativa legal que é a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia. As terras abandonadas son terras improductivas e, ademais, terras perigosas, porque normalmente son o foco dos lumes, e o lume que se inicia nunha terra abandonada, lamentablemente, exténdese hacia terras fértiles e producen danos irreversibles nas persoas que sí están cuidando a terra e que non son responsables do abandono dos propietarios de outras terras. Ao redor de 10.000 hectáreas se solicitaron por parte das denominacións de orixe vitivinícolas para crear polígonos de viñedo. E isto é tamén unha chama encendida de esperanza. Ademais, por exemplo, nas manifestacións de interese de proxectos económicos que acuden a fondos Next Generation, 1/3 das solicitudes que recibimos tamén teñen unha orientación agrícola, concreta, referida aos viñedos. Tanto, a xente necesita terra para poder plantar. A pesar das dificultades dos dereitos de plantación,
O certo é que se tivéramos máis terras, poderíamos plantar máis, poderíamos producir máis, mantendo a calidade e, polo tanto, poderíamos mellorar o rural, a vertebración territorial, a economía e o turismo galego. O potencial de crecemento do sector, e esta é a terceira ferramenta que atopas aquí, no Pazo de Quián. Queremos facer un escaparate do que é Galicia desde o punto de vista sector primario completo. Cando algunha persona nos visita, algunha autoridade, algunha empresa chinesa ou xaponesa ou coreana ou alemana, francesa ou danesa, temos que intentar concretar a que sitio pode ir sin salir dese recinto que poida entender a variedade e a calidade dos produtos galegos. Pois isto será o Centro de Promoción e Imaxen dos Produtos Agrícolas, Gandeiros e Forestais. Temos un investimento comprometido de 4 millóns de euros. Acabamos de seleccionar o proxecto arquitectónico de ordenación de todas as hectáreas que conforman esta instalación pública para eso, para construir un escaparate donde aparecerá, por suposto, unha zona de cultivo de viñedo e onde a xente que nos visita poderá comprobar as hortalizas, os cereais, o parque forestal, unha zona de pastos e, por suposto, tamén unha zona de viñedo, porque Galicia é todo isto. En definitiva, imos seguir apostando por este sector estratégico, que é algo máis que un sector económico, é algo máis que entender realmente unha actividade económica. Isto sobrepasa a actividade económica. Isto aforra miles e miles de millóns de euros vertebrando o territorio, mantendo limpo o territorio, e tamén mantendo toda a flora e a fauna. Isto supón a consolidación de un país que quere ser moderno. Dende aí estábamos observando o paso do Salvia por ese viaducto que non se ve, pero que nos conectará, espero, nos próximos meses co resto das capitais de España para poder competir en igualdade de condicións que compite o Levante ou Cataluña ou o sur de España, Andalucía. Estou convencido, queridos amigos, que estamos polo bo camiño. E estou convencido tamén que cada ano temos mellores viños, mellores licores, mellores aguardentes, mellores viticultores. Cada ano facemos unha viticultura de maior calidade, con maior profesionalidade, con grandes etnólogos e con moitísima xente que leva a marca de Galicia nunha botella, que ademais xa empezamos a poñer en valor os diseños, que non é un tema menor, nunha mesa cada vez máis exixente, nunhos consumidores cada vez máis exquisitos. Por iso, parabéns a todos. Espero, insisto, que doxe nun ano podamos estar nunha situación epidemiolóxica de normalidade e pido un último esforzo para poder ir vacinando a toda a xente. Lamentablemente non podemos vacinar a máis porque non temos máis vacinas, e pedirlle un esforzo aos pais e as nais de comprensión coa xente moza, e a xente moza tamén ese último apretón para sair desta situación que estou convencido que queda moito menos do que xa levamos soportado. Parabéns aos que nos amenizaron a xornada, porque non é fácil presentar tantos premios sin caer nunha certa monotonía. Para xente que recolle o premio, non, en ningún caso, pero para o conxunto, e sobre todo para os que están ao fondo, que se están tostando, lamento profundamente, supoño que seríades agasallados con algún tipo de crema antes de poñervos aí, senón vos propoño que poñades a crema inmediatamente, porque non estamos sobrados na sanidade de traballo últimamente. Grazas a todos, ata o ano que ven. Moitas grazas. No modo vento hai unha bomba dourada. No niño novo do vento hai unha bomba dourada. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Quen poidera namorala,
quen poidera namorala, meu amigo. Canta luar ao mencer, enfrauta de verde olivo. Canta luar ao mencer, enfrauta de verde olivo. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Aires de frol recente, cousas de recén casada. Tin aires de frol recente, cousas de recén casada. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Cantades comigo. Quen poidera un poquinho máis forte. Moitas gracias. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Gracias, moitas gracias. Outro aplauso. Eu levo Silvia Ferre, intentando namorar a Lucía toda a gala e non me fai caso, toda non a hai gala, maneira. xa son moitos anos, pero hai Son que moitos facerse anos agora. xa aturándonos. Bueno, en fin, moitas grazas. Bueno, sí, que me fixo ilusión que nos dixera o presidente parabéns, tal, non sei que, pero máis ilusión me facía que a organización me dera unhas botellas de viño, tamén hai que decirlo. Falaremos ao final, non? O mellor. Bueno, parabéns e grazas a todos e a todas por estar hoxe aquí en persoa ou a xente que está en streaming nesta gala de entrega dos acios correspondentes coa 33 cata dos viños de Galicia e dos potes da 23 cata de augardentes de Galicia e da 10ª cata de licores tradicionais. E por último tamén queremos lembrarvos, non, a todos os premiados que antes de marcharvos achegadevos cara a saída que é onde os vanvos entregar cada unha destas experiencias de calidade, é efectivamente o que di Fran Cañotas, a caixa que xa vos falábamos ao inicio da gala, e tamén, que isto non é menos importante, as etiquetas que indican o premio acadado e que poderedes pegar a partir de agora tamén nas vosas botellas, nos viños premiados. Pero, sin embargo, os viños tedes que deixalos. Efectivamente, porque vai haber como unha botellas das exposición. rosas xa tedes moitas na casa, os viños van quedar aquí, non sei se é para facer unhas fotos ou o que sexa. É unha exposición. Claro, tamén. para unha exposición, así que as botellas devolvédelas, vale, quedaron moi ben aquí, pero O ahora premio tedes levádelo. que volver. Nada, e por último dicirvos que os gañadores ides sacar unha foto aí de familia detrás donde pon Catas de Galicia aí na entrada, vale, así que agora cando vos levantedes ides cara ali, sacades a foto co conselleiro, co presidente, todo tal, queda moi bonito, maravilloso, pechamos a gala, así que señoras, señores, moitas grazas por acompañárvonos, vémonos o ano que ven. Grazas. Moitas grazas. Hai que devolverlo. Quitamos primeiro o
Sí, que está encendido en inglés. Doesn't get easier the further I run. It gets harder to carry the weight of what I've done. I am speaking from experience. I don't wanna run no more. I don't wanna run no more. Seems to me a man can do a lot of thinking when he's staring down the barrel of a gun, and the devil's had his sights set on me since the day that I took sides with the sun. Now